A última nova foi que Galiza, a Xunta de Galicia, vai donar material a Madrid. Agardo que fale de esto na seguinte intervención. As dotacións que cedimos á Comunidade de Madrid foron solicitadas en primer lugar polo Ministro de Sanidade e en segundo lugar pola Presidenta da Comunidade de Madrid. E vamos a contestar ao Ministro de Sanidade que non vamos a ceder nada á Comunidade de Madrid, esa sería unha proposta. O Ministro de Sanidade nos pediu UCIs para Madrid e nos cedimos 11 UCIs para Madrid porque tiñamos unha petición. É certo que non foi unha orden por escrito, pero tiñamos unha petición do Ministerio de Sanidade. E posteriormente, a través de conversación telefónica, tamén solicitada personalmente pola Presidenta da Comunidade. Eso quere decir que nos anticipamos, porque nadie pode dar o que non ten. E cando alguén dá o que ten, é porque se anticipou unha compra, como teño dito aquí, dende o 27 de febreiro e marzo, que empezamos a comprar, antes de estar dictada a pandemia pola Organización Mundial da Saúde. 15 días antes do decreto de alarma, o Servicio Galego de Saúde estaba comprando material. Imaginadesvos por un momento se o Goberno de España estuvera comprando material dende aquel boletín oficial do Estado que se publicou o 31 de decembro do ano 2019, sinalando un estado de prealerta sanitaria. Que ocurriría neste momento? A pregunta é, se vostede estuvo 3 días seguidos queixándose da falla de material, por que, se non hai suficiente material, se vai a Madrid? Estou en unha pregunta tendenciosa ni capciosa. Quero saber, si vostede se queixa da falla de material, por que despois se vai para Madrid? Volve vostede a preguntarme por que cedo material a Madrid. Pero non se dá conta que o Ministro de Sanidad pode requisar todo o material que ten o Servicio Galego de Saúde. Se mañá o Ministro de Sanidad decide requisar o material do Servicio Galego de Saúde, o requisa na súa totalidade. E me pregunta por que cedimos 11 aparatos de UCI á Comunidade de Madrid. E volvo a reiterar. Hai unha chamada do Secretario Xeral de Asistencia Sanitaria do Ministerio, o Conselleiro, dicindo e solicitando material de UCI. Eu confirmo esa chamada chamando ao Presidente da Comunidade de Madrid. E a Presidente da Comunidade de Madrid me volve a solicitar material de UCI. Que creo que debe de facer? Non remitir o material de UCI a Madrid? Cando aínda non estamos no pico. Mire, estou convencido que se Madrid pasa isto con anterioridade, conforme as previsións epidemiolóxicas que temos, vamos a recibir moitísimo máis material de Madrid, no caso de necesitarlo, do que nos axudamos a Madrid. Que concepción temos do Estado? E que concepción temos do país? E que concepción temos dos pacientes? Si temos respiradores que non estamos utilizando neste momento, se a nosa previsión de incremento de camas de UCI é para dentro dunhos días, como podemos ter respiradores sin utilizar cando hai pacientes en Madrid que non teñen respiradores? Non entendo, señorías, determinadas discusións que estamos mantendo nesta Diputación Permanente que non as podo compartir e simplemente, probablemente, me revele entre elas porque non me parecen xustas, nin proporcionadas, nin razonables.